¿Qué es? Carmiña, yo no entiendo. ¿Qué os tenemos que jugar al pelotazo? Eli, ¿qué os manda a jugar al pelotazo? ¿Pero vosotros no os dais cuenta que parece un partido de tenis? ¿De verdad que no nos enteramos de que parece un partido de tenis? Ellas al final al cabo no tienen nada, porque no tienen nada, absolutamente nada. ¿Vale? Y la única manera de que ellas estén vivas es a lo que estamos jugando, ¿vale? ¡Pam, pam! Al final, balón dividido, siempre un balón mordido y al final está claro que a la disputa ellas juegan. Tocamos 3 veces y entramos hasta la cocina las 3 veces. Joder, Carmiña, ¿por qué tenemos que dar el último pase? Llega aquí, ¿qué prisa tenemos de meter el balón aquí? No, porque pensé que estamos haciendo los martes de fuera. Coño, pero es que si llevamos... A ver, si es un error, me pasa lo mismo a él. Sale por aquí y mira, le viene de cara a hacer el coso, pongo el arco. Coño, pero querer el balón. Es que no lo acabo de entender. 3 veces, 4 veces, que si fuimos capaces de coger e intentar tocar la bola con el centro del campo, que se ofrece Lucía, que salimos en tal, que entra Silvia hasta dentro, que llegamos hasta la línea del fondo. ¡Vamos con ganas, joder! ¡Vamos! Vamos a por ella, sí, pero desde el minuto 1, ¿vale? Vamos, Con ganas, ¿de acuerdo? No te vayas que parece un poquito torpe. Vamos. Eli, vamos. Si es el balón, bueno, venga, nosotros como... Gracias.
Bueno, poderíamos haber estado un poquinho mellor, pero bueno, o importante é que nos levamos os 3 puntos, ou eso espero. Ata agora temos os 3 puntos e bueno, loitamos, que é importante. Levo 2 semanas sen xogar, que esguincei, eso fai 3 semanas máis ou menos, e aínda estou un poquinho tocada. Sempre nos toca a bronca para que espabilemos e saíamos un pouco máis metidas na segunda parte, sempre. Un pouco difícil de facer a valoración de hoxe, debido a que fixemos unha primeira parte un pouco floxa, non entramos con ritmo. Bueno, fomos capaces de, polo menos, meternos con marcador a favor e, bueno, axudounos un pouquiño. A segunda parte xa fomos un pouco máis incisivos, xa elas tamén apretaron máis e, bueno, xa fomos capaces de matar o partido no seu momento e, bueno, acabar un pouco no bo partido que estábamos facendo. Principalmente xa non trascende un poquinho o que é o deportivo. Entonces a min gusta o grupo humano que nós temos e cada día teño que reconocer pois, que fagan o ben ou fagan o mal, sempre se deixan a piel no campo e a verdad que un pouco, pois, oye, de agradecer que o fagan un pouco porque estás ti, polo equipo, polo Arcadia, un pouco, entonces haber un conxunto que bueno, que en principio pois, si che enorgullece que o den de por sí. Empezamos xogando un pouco ben, despois relaxámonos, viñeron elas en riba un pouco e foi cando se notou a presión delas e nós tamén non fixemos o noso xogo de tocar e tocar. Empezamos a botar o balón para arriba e non quixemos a pelota, pero bueno, pouco a pouco tamén fomos gañando en xogo un pouco e facendo o que nos sabemos e fomos acercando a portería e tal, e foi como viñeron os goles. Non sei, eu creo que ao principio igual nos poñemos o ver empezar o partido, se non vemos que nos sale o noso xogo, empezamos a poñernos nerviosa e non queremos a pelota, por iso é cando empezamos a xogar o balón para arriba, que se maten as dianteiras, e así pasa que temos que xogar máis relaxadas, e nos dice o míster, pero a veces non somos capaces de facelo, pero bueno, pouco a pouco creo que os minutos do partido van pasando, creo que nos vamos relaxando, vamos facendo o noso, tocando, e bueno, eu creo que co paso do partido vamos facendo o noso e así é como vamos gañando tamén. Bueno, sí, hoxe sí, hoxe tuve suerte e, bueno, se se pode axudar o equipo con goles, moito mellor. Se pudo facer moito máis, pero bueno, ben, un pouco máis, sí, sobre todo, bueno, aunque aquí no Arcadia temos bastante apoio, tanto público e así, temos bastante apoio aquí, pero bueno, un pouco máis sempre hai que dar. Pero bueno, co paso dos anos eu creo que o fútbol femenino vai ir cada vez a máis. Pois xa está indo cada vez a máis, pero eu creo que o paso dos anos cada vez máis.